aprobación do orzamento de 2020 decíamos que en un examen preliminar dos gastos efectuados en el año pasado, así como los gastos realizados en ejercicios anteriores, creíamos que las partidas que contenía el presupuesto no eran suficientes para amparar el gasto de este grupo de gobierno y, por supuesto, las partidas presupuestarias existentes tampoco serían suficientes. Bueno, recoméndolle que lea precisamente o informe da Limitada Nacional, que é a señora interventora do Concello, que di claramente que ese expediente e, polo tanto, esa modificación de créditos informa favorablemente, polo tanto, non existe ningún tipo de problema. Vostede anunciou que era ilegal e, bueno, o que traemos hoxe aquí é, lóxicamente, un expediente de tipo legal con un informe favorable da señora interventora. Simplemente que se levan varios anos gastando de máis e donde dan os resultados dos orzamentos negativos e donde os remanentes de tesorería son negativos. Vale. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións cero. Nos dous puntos. Nos dous puntos. Si xa quedan votados os dous puntos. Bueno, eu só vou dicir unha cousa. Que quede claro, sobre todo por medio de comunicación, porque nós temos bastante. As reglas fiscales están suspendidas o ano 21, prolongouse a suspensión hasta o próximo ano, 22. No próximo ano 22 temos un aumento de.